Elecciones Municipales 2019. Muy buenas tardes, 7:05 de la tarde. Les habla Ramón Mella. Bienvenidos a la programación especial Elecciones Municipales 2019. Hoy el primero de los debates que tenemos previstos a lo largo de esta semana, concretamente con el Concello de Pontevedra. Tenemos en este estudio principal José Hermida de Radio Pontevedra a los cabezas de listas, a los candidatos a la alcaldía de Pontevedra con representación municipal. Tenemos al candidato del Bloque Nacionalista Galego, a Miguel Fernández Lores. Señor Fernández Lores, buenas tardes. Buenas tardes. Está también con nosotros el candidato del Partido Popular, Rafa Domínguez. Señor Domínguez, buenas tardes. Buenas tardes. Está también el candidato de Marea Pontevedra, Luis Rey, buenas tardes. Hola, buenas tardes. También está el candidato de Ciudadanos, Goyo Revenga. Señor Revenga, buenas tardes. Buenas tardes. Y nos falta el candidato del Partido Socialista, Tino Fernández. Discúlpeme, buenas tardes. Buenas tardes. Que ya me saltaba yo el orden. El orden que tenemos preestablecido para este primer minuto de posicionamiento inicial, de propuestas, principales propuestas que los candidatos consideren oportunos. Vamos a empezar por el partido con mayor representación en ese orden. Comenzamos por o BNG, por lo candidato Miguel Fernández Lores, cando queira minuto e medio. Vas a controlar? Sí. Bien. Se me paso, avísame. Avisado. Bueno, boa tarde a todos. Bueno, eu teño que decir que nos últimos tempos Pontevedra mellorou moito, é algo que se percibe, ou que perciben os cidadáns, e mellorou moito en moitos aspectos. Mellorou moito no rural, mellorou moito no urbano, mellorou moito nos barrios, mellorou moito tamén nas infraestructuras, nos servizos, na actividade social, cultural e deportiva, na dinamización económica, na proxección exterior da cidade, indiscutiblemente, tamén no turismo, non? Eu sosteño, a miña visión, que este mandato foi claramente o mandato máis frutífero para Pontevedra. E isto conseguímolo entre todos os pontevedreses e as pontevedresas, non? Pero, obviamente, o BNG non se conforma, por eso decimos que o mellor está por vir, non? E eu creo que na sociedade pontevedresa hai unha enorme enerxía colectiva, unha enorme ilusión, tanto de presente como de futuro, que nos permite ter unha base sólida para dar un salto adiante e poder avanzar máis rápido. Polo tanto, o mellor está por vir, o BNG ten ilusión, ten equipo, ten experiencia, ten novas ideas, e se no próximo mandato temos posibilidades de seguir gobernando, aínda podemos avanzar moito máis rápido. Partido Popular, Rafa Domínguez, cando queira. Hola, buenas tardes. Muchas gracias. Yo lo primero que quiero decir es que le agradezco al alcalde los primeros años en los que hizo una remodelación interesante del casco urbano, pero lo que quiero decir es que en este momento ya tenemos grandes problemas. Pontevedra es la ciudad con una tasa de desempleo más elevada de toda Galicia. Pontevedra es la ciudad donde hay más paro y Pontevedra es una ciudad en la que nuestros hijos no van a tener futuro. Yo quiero decir que en los últimos 20 años hemos visto cómo el modelo de ciudad, que en el centro está bastante bien, no se ha adaptado para los barrios. Puedo pensar en Monteporreiro, que está abandonado, pero la mayoría de los barrios periféricos, Lérez, Moyabao, puedo decir, decenas de ellos están absolutamente abandonados y no se hacen obras. Las únicas obras son para el centro. Pero además, los grandes olvidados sin duda son las parroquias. Las parroquias tienen los mismos problemas que hace 20 años. Por poner un ejemplo, pues no hay saneamiento. Por poner un ejemplo, no hay transporte público. Por poner un ejemplo, no está bien desbrozado. Por poner un ejemplo, no está bien cuidado, el rural está abandonado y no hay inversiones. Yo quiero decir que hay una alternativa al modelo de Lores, hay una alternativa que es el Partido Popular, una alternativa en la que vamos a bajar impuestos, en la que vamos a conseguir que Pontevedra no sea la ciudad con más desempleo de todo el entorno de toda Galicia, y yo creo que después de 20 años lo que nos toca es un gobierno cansado, nos toca un gobierno con ganas y con energía.
Gracias. Partido Socialista, Tino Fernández. Hola, boa tarde. Bueno, o día 28 de abril, os pontevedreses e pontevedresas manifestaron a súa vontade de cambiar e de avanzar, de apostar por un goberno en Madrid, un goberno de Pedro Sánchez, un goberno dedicado ás persoas, pensando nas persoas e pensando en recuperar dereitos que se habían perdido durante os anos de goberno do Partido Popular. O 26 de maio, os pontevedreses e pontevedresas teñen a oportunidade de manter esa liña, de seguir apostando por ese cambio de actitude política, un cambio que se reflexe na vida das persoas. As eleccións municipais son unhas eleccións moi importantes porque son aquelas que afectan máis directamente as persoas. Os concelleiros e concelleiras, o alcalde anda pola rúa todos os días e ve e percibe de forma directa no seu pobo, na súa cidade, as necesidades das persoas. Por tanto, son unhas eleccións moi importantes e Pontevedra se merece que nesas eleccións todos demos o mellor de nós mesmos. O Partido Socialista presenta un proxecto pensado para a xente, un proxecto pensado para seguir transformando unha cidade que sufriu un cambio moi importante para ben dentro do ano 1999, pero que evidentemente presenta todavía moitas cousas que mellorar, presenta algunhas cousas que correxir e ten que confiar naqueles que no seu momento xa fomos capaces de demostrar que somos capaces de xestionar ben e de xestionar ademais dende a utilidade do voto, porque o voto debe ser ou debe pensarse en términos de utilidade política, e o voto útil da esquerda en Pontevedra é o voto para o Partido Socialista. Moitas gracias. María Pontevedra, Luis Rey, cando queira. Bueno, nos presentámonos para unhas eleccións que se celebran este domingo, 26 de maio, en clave pontevedresa e con propostas para Pontevedra, co aval e o coñecemento dos problemas de Pontevedra que nos deu estes 4 anos de exercermos a oposición útil no Concello, e iso reforzado con incorporacións tan valiosas como a de Teresa Casal, cunha acreditada experiencia de xestión no Concello. E presentámonos porque chegou a hora dos barrios, hai que abrir a cidade ao mar transformando o Peirao das Corvaceiras, Mollabao, o Castañal ou Monte Porreiro non son menos que a ninguén nesta cidade. Chegou a hora das parroquias, isto vai de dotalas de abastecemento de auga, de saneamento, pero tamén de centros de día, dun viveiro de empresas, de mellores conexións a internet e de transporte, evidentemente. Chegou a hora de relanzar a economía e o emprego de Pontevedra. O Concello debe ter un servizo de emprego captando fondos de outras administracións e achegando fondos propios e debe contratar desempregados. Chegou a hora do territorio e a mobilidade, hai que mancomunar servizos con o Concello de Poio e con outros limítrofes e poñer a andar autobuses eléctricos con frecuencias boas e asequibles. Chegou a hora da xustiza, do benestar social, eso implica salvar o asilo e o uso sanitario do hospital e, polo tanto, tamén chegou a hora de agradecerlle os servizos prestados ao señor Lores e de que se faga cargo do Concello outro equipo. Gracias. Pasamos ahora a Ciudadanos. Goyo Revenga, cando queira. Muy bien. Empleo, comercio local, limpieza, los deseos de los ciudadanos para el 26M. Este fue el titular de un medio de prensa el 18 de mayo. Ante la miopía general de los políticos, es la ciudadanía quien pone encima de la mesa el debate para sus problemas, necesidades y deseos. A los políticos nos toca escuchar y darles respuestas a estas peticiones. Ante un modelo de ciudad en el cual o mellor está por vir, lo acaba de decir el señor Fernández Lores, qué lamentable es que después de 20 años aún tengan que venir cosas fundamentales a Pontevedra. Han desaprovechado el tiempo para crear oportunidades para los jóvenes. Han desaprovechado el tiempo para hacer una Pontevedra vertebrada con el rural. Han desaprovechado el tiempo para hacer una Pontevedra socialmente sostenible. Han desaprovechado el tiempo para hacer una Pontevedra abierta a la comarca, a la provincia, a Galicia y a España. Y han desaprovechado el tiempo para hacer de Pontevedra una capital con servicios adecuados. En Ciudadanos hemos basado nuestro programa en estos problemas, necesidades y deseos. Vamos a ganar el tiempo para el empleo, para el comercio, para la limpieza, para los servicios sociales, para el rural, para los jóvenes y también para los mayores. En definitiva,
vamos a ganar el tiempo para Pontevedra. Gracias a todos. Iniciamos o tempo de debate. Ahora, podéndose interrumpir, apostillar os diversos temas que temos falado. Comenzamos polo primeiro dos bloques, un amplo bloque como é o tema das infraestructuras. Falábase hai pouco en campaña de que o Concello loite xestione porque se finalice a autovía A57, a chamada circunvalación de Pontevedra, a recuperación da ría, coa marcha de Ence ou non. Quen quere abrir o debate? Bueno, creo que... Vamos a ver, abro. Empezaste hablando del tema de la AP57, la famosa... La A57. AP57, sí, A57, AP57, no sé exactamente cómo es el término. Lo que está claro es que esta infraestructura lleva... el último retoque que se hizo fue en el 2009, donde se tuvo que hacer una nueva informe medioambiental. Ahora solo está en realización un tramo que va desde el nudo de Vilaboa hasta el polígono del Campillo, que son aproximadamente 4 kilómetros. Estamos en el 2019, o sea, han pasado 10 años y solo hay 4 kilómetros hechos. Está el estudio medioambiental y la propuesta para llevarla al enlace con Seve, que son otros 4 kilómetros. Hombre, yo creo que este ritmo, esta infraestructura que es vital para Pontevedra, que es conectar Pontevedra con la meseta, con la 52 por Puente Areas o por la Cañiza, no sé muy bien por dónde va al final el enlace, a lo mejor los hijos de mis hijos a lo mejor la pueden ver terminada. Yo creo que ya no llegaré. Bueno, eu creo que cando se fala de infraestructuras hai que ter en conta algunhas cousas, non? Bueno, primeiro que vamos con retraso en moitas infraestructuras que son absolutamente necesarias, non? O segundo elemento é que cando goberna o Partido Popular en Pontevedra non hai inversións en infraestructuras, esquécense de nós, e así pasou durante os últimos 7 anos de goberno do Partido Popular. Porque as infraestructuras hai que ter en conta outra cousa, é dicir, non son cuestións que se poden abordar dende o Concello de Pontevedra unilateralmente ou en solitario. Se necesita a colaboración de outras administracións, fundamentalmente a administración do Estado, non? O segundo elemento que hai que poñer en riba da mesa tamén é que hai unha certa incapacidade do actual alcalde, candidato do BNG, para chegar a acordos con outras administracións, non? Vemos como vai pasando o tempo e os acordos non chegan, hai moitas disputas, hai moitas pelexas, hai moitas promesas, pero logo eso non se certifica, non? E a terceira cuestión, que creo que tamén hai que poñer sobre a mesa, é que, dada a composición do futuro goberno de Madrid, o Partido Socialista de Pontevedra está en unha sintonía perfecta para conseguir que todas esas infraestructuras, ou parte delas, ao menos, que se teñen que poñer en marcha en Pontevedra, poidan poñerse en marcha, esquecéndonos deses anos oscuros de gobernos do Partido Popular. Aquí temos que poñer en marcha moitas cousas, non? Algúas que dependen da Xunta de Galicia, que non están absolutamente abandonados, chámese Montecelo, chámese o arranxo da carretera chamada carretera de Vila García, e hai outras cousas que dependen do Estado central, é dicir, cando se di que hai que recuperar e abrir Pontevedra ao mar, ademais de facer proxectos un pouco utópicos, hai que contar co goberno do Estado, coa administración do Estado, porque hai moitos terreos que son do dominio público que teñen que ser que teñen que contar coa administración. Por lo tanto, o Partido Socialista o que garantiza é que esa sintonía que hai entre Pontevedra e Madrid vai a repercutir positivamente en Pontevedra. Hai varias alusións aí, pediu a palabra Rafa Domínguez. A mí me gustaría, por ejemplo, que aquí aprovechésemos y el alcalde pudiese explicar su posición sobre la 57, porque la verdad es que cuando los vecinos le requirieron y quisieron ir a hablar con él, no lo recibieron, no fue quien de recibir a los vecinos, es más, lo tuvieron que abordar en el pasillo, que fue la única forma de que él hablase con los vecinos. Por lo tanto, ya podíamos aprovechar y hablar y saber cuál es su posición, porque lo que decía en el 2003 es distinto a lo que dice ahora en el Pleno o lo que va diciendo por ahí. Por lo tanto, primero tenemos un alcalde que se ha olvidado de conectar y de hablar con los vecinos, y es concretamente en este tema de infraestructuras se ha olvidado completamente. Pero además tenemos pues que con infraestructuras el gran proyecto que tiene Pontevedra en los próximos años, y ahí el señor Lores está colaborando con la Xunta, es el Hospital de Montecelo. El nuevo Hospital de Montecelo va a ser la inversión más importante que va a tener 3 anos Pontevedra. Bueno, pero va a ser la inversión, se están cumpliendo los plazos. Si tú estás en el Concello y sabes que se están cumpliendo los plazos, va a tener el hospital más importante que hay. Y en cuanto al PSOE, que habla de inversiones, bueno, pues ha propuesto en los presupuestos la inversión más baja de la historia para Galicia en 20 años. Por lo tanto, el PSOE no puede presumir de contribuir a Galicia. Eu quería poñer unha nota discordante sobre a 57, porque aquí non se está falando dos veciños e das familias de moitas parroquias
de Pontevedra. A 57 na Lei de Estradas do Estado é unha autovía que discorre en paralelo á autoestrada do Atlántico entre o Porriño e a Coruña, ten doble carreiro en cada sentido, vai valada, únicamente ten accesos nas entradas e saídas de cada tramo, non é unha circunvalación de Pontevedra porque dista máis de 7 km do centro da cidade, e o custo económico desa infraestructura, si se paralizase, permitiría ir ao rescate da autoestrada do Atlántico e, polo tanto, ofrecerlle aos usuarios esa vía absolutamente necesaria para a economía de Galicia de xeito gratuito. Nos opoñémonos a esa infraestructura por considerala un malgasto innecesario e sabemos que aínda que sexa a loita de David contra Goliat, son moitas as veces en que David gaña a Goliat, temos casos en Pontevedra como próximos a Pontevedra como da empacadora de Vilaboa, que a mobilización dos veciños e o apoio das administracións locais permitiu paralizar. Se un concello como de Pontevedra se opón a esta obra que claramente perxudica a centos de familias que ven expropiadas as súas casas e que ven afectados as súas propiedades, se o Concello encabeza esas familias, a tranquilidade chegaría a eles e o Concello estaría facéndolle un servizo a toda Galicia, porque eses cartos poderían empregarse en rescatar a AP9. A ver, que hai moitas alusións ao señor Lois. A ver, moi brevemente. En primeiro lugar, hai unha definición clara de todas as infraestructuras que fan falta nesta cidade, sobre todo que se fala de rede viaria, ferroviaria e de outro tipo, porque o Concello se preocupou de xuntar a todas as administracións e chegamos a un consenso, xa no ano 2003, 2004. Co Partido Socialista en Madrid. Chegamos a un consenso e daquel consenso estaba todo. Primeiro, a circunvalación. É a única cidade que non ten unha circunvalación. Nós defendemos que haxa unha circunvalación desta cidade, porque é imprescindible, absolutamente imprescindible, para conectar os polígonos industriais, para sacar tráficos pesados do centro da cidade, para que, por exemplo, a estrada de Vigo non sea a estrada que ten máis tráfico de todos, e é inevitable facer unha circunvalación libre de peaxe, independentemente de que a nosa visión a respecto da conexión Pontevedra-Vigo coa autoestrada debe ser unha gran vía de comunicación, se pudera ser, ademais, unha gran vía no sentido que tuera arborado, que sea esa vía de comunicación permanente entre Vigo e Pontevedra, obviamente sin peaxe. Pero iso non quita da necesidade de facer unha alternativa libre de peaxe que conecte todos os polígonos industriais da comarca. En segundo lugar, eu tomo a palabra ao señor Tino Fernández, e a tomo, porque hai 3 ou 4 temas que son, obviamente, que teñen que ver coa administración central. Unha é a autovía, outra é o traslado de Ence, que independentemente de que efectivamente está en vía judicial, tamén é certo que si a prórroga de Ence foi irregular e non se atén a dereito, bueno, pois Ence xa debería de ter parada xa a súa actividade, non? E iso é unha cuestión administrativa da propia administración. Nudo de bombeiros. Temos o nudo de bombeiros, hai 5 anos que temos o proxecto no Concello. Bueno, iso agora é responsabilidade da administración central. Paseo a Marín é unha demanda de moitos ciudadanos do Paseo a Marín e que eu escoitei por aí que parece ser que non se vai facer, que non é do interés do PSOE local. E logo, outra cousa que é a senda verde entre Pontevedra e Arcade, que tamén é absolutamente importante. Por lo tanto, eu tomo a palabra e para que, obviamente, como político local que ten fío directo co responsable do Estado, pois vayamos avanzando nesas razonablemente. Me parece, señor Lores, razonablemente. E logo despois hai máis cousas, non? Indiscutiblemente. Nós chegamos a acordo coa Administración Autonómica para o hospital, que esperemos que vaya adiante. Tamén chegamos a acordo coa variante de Alba, non sale para nada, etc. E hai outras moitísimas cousas que non están salindo. Se está facendo acceso a Montecelo, con esa ronda urbana que o fixo o Concello cando tiña que haber feito a Xunta. Bueno, temos previsto tamén a variante de Montecelo, temos previsto acceso a Monteporreiro. Pero, por lo tanto, eu creo que están enfocadas, e eu quero decir aquí unha cousa: as infraestructuras son necesarias,
imprescindibles para que Pontevedra poida avanzar no futuro e van a ser motivo de unha dedicación especial do próximo goberno para que avance. E con retraso, señor Lores, e con retraso, porque a infraestructura que acaba de comentar vostede agora, que vai do nudo da carretera da autoestrada de Marcón, en donde está Moldes, hasta Montecelo, que por certo non chega a Montecelo, se queda detrás de la casa. Bueno, eso es aparte, ese lo llevaban ustedes en el programa de 2007, las 1050 ideas para Pontevedra. Al señor Tino Fernández, pues la verdad que me sorprende. Parece que el PSOE nunca gobernó en España. O sea, de 45 años de democracia, 30 los ha gobernado el PSOE. Y por Pontevedra, perdone que le diga, pero poco no, poquísimo hizo. Poquísimo. Esa explicación, hacemos una ronda rápida para cerrar ya bloque de infraestructuras. Vamos a ver. Por alusiones, un segundo. Sí, no, é que hai no que expón o representante de Ciudadanos hai un componente de ignorancia bastante importante. Non, perdón, de ignorancia non. Porque aquí hubo unha mesa que se chamou e o alcalde fixo referencia a la que chamou M4, gobernando o Partido Socialista en Madrid, que truxo, si mesa se poden facer moitas, pero mire, si usted ignorante, perdone, ignorante me puede igual decir otra cosa, pero ignorante no me llame. Pero acaba, si usted se cala e me escoita, podemos falar. Ignorante non me llame, retire la palabra, por favor, señor Fernández. Hubo unha mesa que se chamaba M4 que truxo a remodelación do Nudo do Pino, a urbanización da carretera de Vigo, por Salcedo, a urbanización pola carretera de Ourense, a nova rúa Josefina Ruti. Eso se fixo con orzamentos pactados polo Concello. Non diga vostede que cando goberna o Partido Socialista para Pontevedra non ve nada. Outra cousa é poñer cartos nos orzamentos en 35 anos. Outra cousa é poñer cartos nos orzamentos que logo non se executan como fixo o Partido Popular. Ignorante, non insulte. En canto a outro. Pídame disculpas, señor Fernández. Vou ter que pedir disculpas. Non, non lle vou pedir disculpas. En todo caso, retirarei a cousa, pero vamos si vamos a rebaixar o nivel a tono de me pides perdón ou me enfado, entón mal asunto, non? En todo caso, señor Lores, os pontevedreses e pontevedresas poden ter por seguro que o Partido Socialista de Pontevedra estará a disposición deles para acadar todo aquilo que vostede aínda non foi capaz de acadar de Madrid. E nós estamos dispostos a facer todo o que sea posible, por exemplo, para que a AP9 teña un tratamento diferente e que non sexa o escándalo que é hoxe en día. E con respecto a mesa de negociación, alégrome que despois de tanto criticar a mesa de negociación para o traslado de ENCE, ahora xa se fale da mesa de negociación de ENCE. A mí aléganme moito. Tamén, por certo, con respecto ao Paseo de Marín, hai algo administrativamente que facer. Non, usted fixo referencia á mesa de negociación para trasladar a ENCE. E con respecto ao Paseo de Marín, insistir, tal como está diseñado o Paseo de Marín, é unha barbaridade medioambiental. É unha barbaridade medioambiental a que hai que buscarlle unha solución. Porque pilotar sobre o mar é unha auténtica barbaridade medioambiental. Vamos a cerrar tema de infraestructuras con Rafa e Luis. Muy rápidamente, aquí salió el tema de ENCE. Bueno, que la ciudad con más paro de Galicia tenga un alcalde que quiera echar a 800 familias, que los quiera poner en la calle, que quiera que todos los transportistas, todas las empresas accesorias y el alcalde esté de acuerdo en que se vayan y se cierren y que la gente se vaya al paro, a mí me parece que es una absoluta aberración. Yo creo que necesitamos un alcalde que defienda el empleo en Pontevedra, necesitamos un alcalde que se preocupe y que diga que va a hacer algo por el empleo, porque el mayor problema que tenemos ahora es el desempleo en Pontevedra y solo hay que ver los comercios cerrados y no hay ni una sola medida del alcalde para alternativa para esas 800 familias directas y todas las empresas accesorias que van, entre otras cosas, a deteriorar el puerto de Pontevedra Marín. Antes de abrir ese melón, Luis. Bueno, creo que este bloque, con perdón, era sobre infraestructuras e casi ia rematar falando da ronda leste da cidade. O Concello e o Goberno do bloque de Lores no ano 2000 declarou no ano 2009 declarou o ano 2010 ano das infraestructuras, xa se falaba da ronda leste da cidade, estamos 10 anos despois e apenas está iniciada. Teóricamente, o Partido Socialista podía tamén contribuir
xa nos últimos 4 anos desde a Diputación gobernada polo Partido Socialista e polo PSOE, e vemos que leva un atraso moi considerable, e iso sí que non é froito de falta de diligencia de outros gobernos, senón da Diputación e do Concello de Pontevedra. Ademais hai unha cousa que quero só para terminar, un segundiño, señor Moi breve, Robles. por favor. Breve. Es que parece aquí que o PSOE nunca gobernou Pontevedra, pero en estos 20 anos, 16 anos, foron gobernos bipartitos. En estos últimos 4, o señor Lores deulle unha patada e fixo, digamos, un apaño. No, eu só quero Xa decir... que saleu o tema de ENCE... Unha cousa nada máis. Dicir, a ver, nos diseñamos en colaboración coas outras administracións cales son as necesidades desde o noso punto de vista. Por eso digo que no próximo mandato para min vai ser unha prioridade intentar axilizar que as outras administracións fagan o que teñen que facer. Porque se as outras administracións non fagan o que teñen que facer, esta cidade non vai avanzar a velocidade que queremos que avance. Nada máis que eso. A ver, tema de ENCE. Algúnha opinión máis, aparte da de o representante do Partido Popular, de Rafa Domínguez, por deixalo aí xa e pasar a promoción da cidade? El tema de ENCE. El señor Tino Fernández abriu un melón e ahora a ver como lo cierra. Bueno, a min agardame saber que teño tanta capacidade para abrir melóns dese tamaño. Eu creo que o melón abriuse no ano 1959, cando un goberno franquista... Largómelo fía, señor Fernández. Pero o melón abriuse aí, non? E se abriu tamén cando a Lei de Costas do ano 88 estableceu que no ano 2018 a empresa tiña que irse de aí. E se seguiu abrindo cando no ano 2001 a empresa que comprou ENCE sabía que se tiña que ir no ano 2018. E seguiu ese melón abríndose cando o Partido Popular modificou a lei para beneficiar a empresa, pero o fixo tan mal que non vai a poder ser. Ese é o melón. Entón, o Partido Socialista non abriu ningún melón. O Partido Socialista ven dicindo, o Partido Socialista ven dicindo dende fai décadas, ENCE sí, pero non hai. Venno dicindo dende hai décadas, non engañou a ninguén. Aquí, a quen hai que pedir responsabilidades é, por un lado, a empresa, porque é unha empresa privada, hai que pedir responsabilidades, e logo hai que pedir ao Partido Popular que fixo mal as cousas. No. A empresa se ten que ir de aí, e a mellor alternativa, a única alternativa, porque somos os únicos que estamos poñendo enriba da mesa unha alternativa, é sentarse a negociar para onde se vai a trasladar. A responsabilidade de que exista un proxecto industrial de ENCE en Pontevedra ou en Galicia é da empresa e, en todo caso, do goberno do Estado ou do goberno da Xunta. Nós, os pontevedreses, e eu como alcalde de Pontevedra ou como candidato a alcalde de Pontevedra, o que vou a loitar sempre e loitarei sempre pola recuperación da ría, porque é a única que temos é nosa, e desde o punto de vista medioambiental e de xeneración de actividade económica é moito mellor ter unha ría recuperada que non cunha empresa. Sí, pero seamos justos, e a recuperación da ría ten que ser por unha normativa comunitaria. Eso está claro. E o primeiro que temos facer é o xanamento das cidades que rodean a ría. Eu sou un apunte. No ano 2001, cando se privatiza na súa totalidade ENCE, a empresa que a compra sabe que ten 17 anos de actividade, pero tamén o saben as administracións. E gobernadas no goberno central polo Partido Socialista e tamén polo Partido Popular, e na Xunta de Galicia, 4 deses anos, entre o 2005 e o 2009, gobernadas polo Partido Socialista e o Bloque. O Bloque co Conselleiro de Industria e o Partido Socialista co Conselleiro de Medio Ambiente. Descoñecemos as xestións feitas, ou, desde logo, se as houbo, non deron ningún resultado, e non só é que a empresa non fixese os deberes porque non tiña interese neses 17 anos polos que comprou a empresa, pero tampouco as administracións, entre elas administracións gobernadas polo Partido Socialista, fixeron os deberes buscando un plan e unha fórmula que permitise o que agora estamos reclamando moitos, que é o traslado negociado de ENCE. Agora resulta que o problema é o Partido Socialista. Cambiamos de... En parte sí. Cosas oiredes. En parte sí. Cosas oiredes. Cambiamos de tema, vamos a falar da promoción da cidade, algo moi importante. Aí caben moitos temas. Non sei se o candidato a revalidar a alcaldía quere falar abrir xogo co tema da promoción da cidade. Sí, xogo, porque se despois hai debate non me importa. Eu creo que nadie podía pensar aí 15 ou 20 anos que Pontevedra estuvera, digamos, en boca de todo o mundo a respeito dun modelo urbano atractivo, envexado por moita xente e que recibe visitas
de técnicos, de alcaldes de toda Europa, de América e incluso de Asia, ¿no? Este modelo e ese posicionamento estratégico da cidade nos abre moitísimas portas, en todo caso unha garantía de futuro. Cando nós decimos que o mellor aínda, o mellor é que non lle puxen a palabra aínda, pode ser, o mellor aínda está por vir, porque toda esta proxección exterior e todos eses retornos son exponenciais, absolutamente exponenciais. E ademais de todo eso, este modelo urbano axudounos tamén a posicionar empresas de Pontevedra. Fixemos algún viaxe donde levamos empresarios para que iniciaran contactos con outras actividades, con actividades fora do seu país. Estou esperando o retorno. Vale. Os datos do retorno. Nada, perdón. Me molesta moito que me interrompa. Disculpe. Pero yo digo para que ainda queda media hora. Entón, eso vai ter continuidade, vai a ter novas embaixadas, novas misións comerciais. Eso nos está posicionando a nivel tamén internacional. Non é casualidade que o ano pasado, por exemplo, a cidade de Pontevedra fora a cidade que máis medrara en turismo, en pernotacións de todo Galicia, dito por Nava Castro, non dito por ninguén especial, o sea, ninguén da nosa corda, non? E, polo tanto, eu creo que hai un futuro esplendoroso, non? E que ten que ver con ese posicionamento que a cidade ten e está xenerando, ademais, tamén moitísima actividade económica que eu creo que moitos dos que están aquí desconocen. Eu recomendolle que profundicen un pouco nestas novas empresas que se están internacionalizando, que teñen sucursales fora do país, que están con franquicias en todo o país e que están xenerando moitísima actividade económica. O mellor algunha, por poñer unha sola. O sea, hai aquí unha empresa de distribución que ten 300 traballadores, que distribuye libres en todo o Estado, en Europa, Portugal e incluso en América. 300 traballadores. Son máis traballadores directos que os de Ence, vale? E está aquí. E é unha empresa das que se chaman empresas 4.0, con novas tecnoloxías, con innovación, etc. E ese é o camiño que ten que ter esta cidade na promoción económica. Vamos a ver. Yo no le niego la mayor. Yo lo único que le estaba preguntando antes, cuando usted estaba hablando del retorno, del famoso viaje a México, estoy esperando que me den los datos del retorno que han tenido estas empresas, de todos los viajes. Cuando hacen una misión empresarial, normalmente lo normal es después exponer cuál es el resultado a nivel de empresarial. Me encantaría, y aparte estoy orgulloso de que vale, pero estoy orgulloso que se me dieran los datos, que no se hablara de vaguedades y que se dieran los datos de que una empresa como Sedga llega a México y firma contratos por X millones de euros, que la tienda de Amelia llega a México y firma contratos por X millones de euros, que el señor Bertal va a México y abre un restaurante. Eso sí que me llenaría. Lo que no veo es eso. Es la única crítica que le hago. Rafa. Bueno, yo en cuanto a promoción económica, creo que el alcalde está un poco confundido. Lo primero, mucha promoción económica en la ciudad con más paro de Galicia. Eso es lo constante. Por lo tanto, ahí tenemos que pensar si lo estamos haciendo bien o no con la cuestión del empleo. Pero lo segundo, confunde promoción económica con irse de vacaciones o hacer turismo, que el alcalde haga turismo. Es un alcalde que estuvo 3 veces en Francia, en Nueva York, en México. Digo así, los que se me acaban de ocurrir: Brasil, Italia, China, Corea del Sur, Arabia Saudí, y que en Pontevedra en los últimos 20 años no haya hoteles nuevos, cuando los hay en Vigo, en Santiago, en Coruña, en Lugo, en Ferrol. Sí que hay hoteles nuevos. Por lo tanto, el retorno ese que él dice es muy etéreo. Yo creo que promoción económica es hacer que, por ejemplo, haya suelo empresarial en Pontevedra, que es muy importante y que tardó 15 años en que el suelo empresarial de Pontevedra se normativizase, porque, entre otras cosas, no hay un PESOM. Yo creo que confundir promoción económica, que el alcalde se vaya de vacaciones con el dinero de todos, es complicado y es completamente distinto. Por ejemplo, yo no sé si promoción económica es gastarse 3.000 euros en una cena en Nueva York. Yo creo que no. Yo creo que hay muchas formas de hacer las cosas y de promocionar Pontevedra, en la que no se ha creado ni un hotel en los últimos 20 años. Bueno, é evidente que, por lo menos por parte do Partido Socialista, vimos a este debate para aportar ideas e para aportar proxectos, non para criticar
solo criticar, non? Digo, pero bueno, é unha reflexión que fago en voz alta, non? Que a cidade se promocione, que a cidade avance, que a cidade está ben posicionada en España, en Europa e mesmo no mundo, é obvio, non? Parece que hai algunhas forzas políticas que non acaban de entender que a transformación da cidade tamén axudou a eso, non? Entón, bueno, parece que incluso lles molesta algo que esa transformación da cidade na que o Partido Socialista colaborou, non? E que fixo posible ese posicionamento no mundo, non? Ahora ben, dito isto, é dicir, non podemos dormirnos nos laureis. Hoxe en día hai, digamos, que dous elementos que a través dos cuales nos estamos promocionando, non? Básicamente, dous elementos, que son os premios, non? Os premios que nos dan e os eventos deportivos, non? No anterior mandato fíxose algún intento importante para dar pasos para abrir eses elementos promocionais e buscar novas fórmulas, non? Incluso nos deportes, non? É dicir, nos eventos deportivos hai que buscar novas fórmulas, hai que pensar se os eventos deportivos de rúa son máis rentables ou menos rentables, ou se os eventos deportivos de pabellón son máis ou menos rentables, ou se hai que ir a eventos deportivos de marca propia, non depender tanto das federacións, como por exemplo pasa coa Catrópicos, que creo que xa está establecida. Hai que darlle unha volta a eso para seguir avanzando na promoción da cidade. Hai que promocionar tamén culturalmente. Temos un museo fantástico e unha facultade de Belas Artes que ten que dar moito máis xogo, non? O Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago é un elemento referencial fundamental. Si un campeonato de multiesport de triatlón con 3.000 participantes ten un retorno importante, imagínense vostedes o Camiño de Santiago con 60.000 ou 70.000 personas que pasan por Pontevedra e que aínda non somos capaces de darlle propostas suficientes dirixidas a eles para que pernocten unha noite máis en Pontevedra. Por lo tanto, aparte de mellorar a responsabilidade hoteleira e hosteleira, creo que todavía temos un amplio camiño por recorrer e nós, acabo de esbozar algunhas das propostas que dentro do Partido Socialista vamos a facer, porque non todo vai a ser criticar. Claro que hai, Luis. Estamos vendo aquí a presentación en sociedade do dúo Fernández, Agustín e Fernández Miguel. Non caigas nos tópicos, nos típicos. Fala do teu libro. Sí, vou falar do meu libro. Sí, é curioso que se parece que molestan as cousas. No, é curioso. Sí, pero parece que molestan. Bueno, eu creo que non interrumpí nunca o que desde que empezou este debate nunca interrumpí a ninguén e menos a ti. Xa lle pediu disculpas. Sí. Bueno, aquí faise un paralelismo entre promoción da cidade e viaxes, non? E somos moitos os que nos preguntamos cales foron os retornos da que se chamou misión comercial a México, non? Porque aparte de que se desplazase ali o alcalde e o seu séquito, non sabemos os resultados para Pontevedra. O que si sabemos é que nestes 4 anos de mandato o señor Fernández Lores fixo máis de 5 voltas ao mundo, non? Bueno, realmente a promoción da cidade depende moito máis que a diso do que apuntaba agora o señor Fernández do Camiño Portugués e polo tanto temos que agradecerlle moito máis aos amigos do Camiño Portugués e a Celestino Lores o traballo que desenvolveu ao longo destes anos nesa promoción máis que as viaxes dun alcalde. Por certo, a pesar de que os tramos do Camiño Portugués en Pontevedra, en Alba, polas Unqueiras de Alba, ou mesmo na rúa Otero Pedrallo, fronte ao albergue de peregrinos, non están nada ben atendidos polo Concello de Pontevedra. E, en todo caso, cando fala Lores, o señor Lores, de que nos agarda un futuro esplendoroso, eu recordo as praias esplendorosas que vía durante os tempos do Prestige Federico Trillo. Bueno, vamos cerrando o tema. A nivel de promoción, es que aquí creo que se ha confundido promoción con marketing, y la promoción económica de la ciudad es atraer personas a la ciudad, atraer gente de toda España, de Europa y del mundo. Eso no se puede hacer improvisando. Y lo primero que hay que plantearse, y nosotros lo llevamos como uno de los puntos fundamentales del programa, es un plan estratégico del turismo. Eso es la primera herramienta que hay que poner sobre la mesa. Otra herramienta que tenemos en el programa es el plan Pontevedra Más Cultural. Un plan cultural que vaya de mayo a octubre, que tiene muchísimas actividades y que esa cultura genera un movimiento de personas y un movimiento económico que daría vida a la ciudad. Entonces,
muchas veces todo esto hay que poner en valor muchas cosas de las que se hacen. Nadie critica por criticar. Yo pedí solamente que me explicaran el retorno, con todo respeto, señor Lores. Lo que está claro es que la promoción es poner a Pontevedra no solo por un modelo de ciudad, sino por cultura, y poner un plan estratégico de turismo. Solo un pequeño dato. En Pontevedra tenemos 3 oficinas de turismo. 3 chiringuitos de turismo. Uno del Ayuntamiento, uno de la Xunta y otro de la Diputación. Vamos a tener sentidiño. Quere apostillar algo moi breve que temos que falar do rural. Moi breve. Negar a evidencia de que esta cidade saleu en todas as televisións de media Europa, de Corea ou de China ou de outros sitios, ou que hai reportaxes en periódicos internacionais, non lle neguei, ou que acabamos de ter neguei. un triatlón, non foron 3.000, foron 4.000 participantes activos e máis ou menos 8 ou 10.000 visitantes. E é un tema que afectou absolutamente a todos os sectores. Eu estuve con taxistas pola mañán, bueno, e foron 10 días de actividade na que non daban abasto. Pero las ventas de gasolineras, los hotéis, os comercios, etc. Ese posicionamento, ni campaña, ni plan estratégico. O posicionamento que temos hoxe a nivel internacional era imposible económicamente falando. Por lo tanto, logo despois hai certo resentimento, non? Certo resentimento. O sea, facer unha promoción exterior e falar de viaxes, bueno, eu prefiro non catalogar, ponlle chamar resentimento. Non, por miña parte vamos a cambiar de bloque, vamos a cambiar de bloque e vamos a falar de algo moi importante que é o rural. Non solo ahora viñamos falando da cidade, vamos a falar do rural e das principais aportacións dos partidos políticos para o rural e as parroquias. Quen quere empezar? O gran olvidado Goyo, destos 20 anos. Adiante. Vamos a ver, o rural é o gran olvidado destos 20 anos. Ainda estamos acabando o alcantarillado famoso, que tamén estaba no programa desde tempo inmemorial do programa do señor Fernández Lores. Entonces nós temos propostas claras, sencillas, cousas que faciliten a vida da xente do rural. Tenemos o plan das 3 As, que o alcantarillado, o alumeado e o asfaltado de todo o rural, a facer unha auditoría de como está eso e poner en marcha ese plan. Queremos acercar a administración do Concello ao rural. Queremos ter servicios sociais por rural, como é aproveitar as instalacións das casas de cultura, das casas de montes do noso rural e montar centros de día para esas persoas maiores que están no rural e así tamén dar descanso a todas as persoas que os cuidan, que solen ser as mulleres. Queremos facer que cando se fagan as obras, fágase con sentidiño, que é esa palabra galega que expresa moitas cousas, como agarimo. Entón, que se fagan con sentidiño e cando se faga unha obra para meter unha canalización de agua ou unha canalización de luz, que se poda facer outras canalizaciones e non ter que estar levantando. Queremos levar a fibra óptica ao rural. Temos un plan ambicioso para o rural e creo que como municipio lle debemos moito ao rural. A ver, candidatos, máis. Todo o mundo ten planes ambiciosos para o rural e para os barrios, porque aquí hai que meter tamén os barrios, non? O problema de logo é leválos a cabo, non? Porque os cartos son os que son e as posibilidades económicas son as que son. En todo caso, sí estaría ben que os orzamentos municipais, cando se planifiquen, se executen, porque cando queda sin executar o 50% estánse perdendo os recursos, non? Neste ano e nos anos pasados. Quedan sin executar nun ano e se executan un ano. No, sí, pero se conta o 39%. Isto non é unha 39%. administración Miguel, autonómica ou a xeral donde se perde. Ti sabes que non é así. Ti sabes que hai proxectos que se non se executan nun ano. Non faremos todos ao mesmo tempo, senón non nos enteramos. Se executan nun ano se perden. Entón, bueno, creo que estar constantemente arrastrando deuda executada ou deuda de cantidad de cartos que non se executan non é bo para uns orzamentos. Por lo tanto, creo que ese non é o procedimento de un bo goberno ni unha boa xestión. Pero volvendo ao tema, é dicir, as parroquias e os barrios, as parroquias e os barrios, cando nós estábamos no goberno, o nivel de execución era moito máis alto, bastante máis alto do que os últimos 4 anos. As parroquias e os barrios presentan un evidente desequilibrio en canto a tratamento e en canto a inversión por parte do goberno.
É certo que necesitamos expandir a transformación de Pontevedra, correxir o que está mal feito e expandir a transformación de Pontevedra. E iso require inversións e tamén require imaginación e require consenso, porque hai temas que non son solo do goberno municipal. Por exemplo, o transporte público. Hai que sentarse a falar seriamente coa Xunta de Galicia. Non vale que dous gobernos se estén peloteando un tema e utilizando políticamente e non se avance. Por exemplo, o Plan Xeral de Ordenación Municipal. É moi difícil pensar en consolidar poboación no rural se non temos un plan xeral de ordenación municipal novo. O rural perdeu población os últimos 10 anos e en parte tamén é por eso, non? Se non temos un transporte público e obligamos a xente a utilizar o coche e logo non encontra aparcamentos nin disuasorios en condicións, se non temos un plan xeral, pois mal vamos a andar. Por tanto, plan xeral, transporte público. Pero logo tamén hai outras cuestións que se poden facer do Concello. Por exemplo, axudas para a rehabilitación de viviendas, para que, mentras o plan xeral non funcione, se poida actuar sobre as viviendas actuales e se poidan rehabilitar. Por exemplo, axudas na fiscalidade, como teñen outros concellos como Santiago, dende fai 15 anos, de forma que aqueles núcleos que non dispoñen de saneamento teñen unha rebaixa no IBI, por exemplo. É dicir, hai cuestións que se poden levar a cabo e que poden favorecer o rural sin grandes gastos. Rafa. Bueno, yo quiero decir que Lores lleva 20 años de alcalde y los problemas en el rural son los mismos que hace 20 años. Lo que pasa es que cada vez que se acercan las elecciones se acuerda del rural. Yo me acuerdo que el último, en la campaña anterior, era el mandato del rural y presumía de que iba de verdad a cuidar el rural y no hizo nada. Y ahora acaba de anunciar 100 millones de euros. Es una pena que esos 100 millones de euros no los hubiese usted gastado antes o invertido antes en el rural, señor Lores, porque no ha hecho absolutamente nada. Pontevedra es la única ciudad en la que tenemos un alcantarillado deficiente e inexistente en la mayoría de los casos. Tenemos un problema con el agua porque no llega a la mayoría de las casas o muchísimas casas. Tenemos un problema con el transporte público en el que no existe y es absolutamente deficiente. Tenemos un problema con el plan Seral en el que en los últimos 30 años no se ha aprobado un nuevo plan Seral en el que no se puede construir en el rural, por lo que no se fija población. Tenemos un problema en el que solo se invierte en lombos y no se tapan, ni se bachean, ni se asfaltan las pistas. Tenemos un problema básicamente, y es que en Pontevedra hay pontevedreses de primera que pagan impuestos y reciben servicios, y hay pontevedreses de segunda, para el señor Lores, que pagan impuestos y no reciben ningún tipo de servicio porque están exactamente igual que estaban hace 20 años. No ha hecho absolutamente nada por el rural. Señor Lores, ¿algo? Sí, claro. A ver, vou decir unha cousa moi importante. Mira, os que vivimos no rural, sí, porque hai algún que non saleu da peregrina. Hai partes que están mellor, Home. Os que vivimos no rural sabemos que nunca se invirteu tanto no rural, nin se vai, e se vai a invertir moitísimo máis no rural. Home, eu son un concelleiro, eu fui un alcalde 20 anos, pero fui un concelleiro 32. E eu sabía o que se invertía no rural. La nada. Camións de chapapote en frío para ascender os vecinos. Non hai nada que ver do rural. Hombre, estamos falando de saneamento e para informarlle a algún, hombre, eu creo que excepto Coruña e Ferrol, que non teñen rural, non hai ninguna cidade que este co nivel de servicios de saneamento de agua que ten Pontevedra. Mentira. Ninguna. Mentira. Ninguna. Mentira, e vamos a ser a primeira cidade de Galicia con rural que vai ter o 100% das vivendas saneadas. E no próximos 4 anos se vai a meter tamén abastecemento nun 50% das parroquias do rural. Bueno, e iso porque temos unha inversión de 58 millóns que a algunha xente non lle pareceu ben que fixéramos un contrato de agua que nos vai posibilitar facelo. Estamos facendo 5 campos de herba sintética, temos casas de cultura ou centros sociais, nalgúnas parroquias hasta 3, en todas as parroquias. Pois demoslle servicio, demoslle utilidade. Estamos cun alumeado que estamos sustituindo por LED en todas as parroquias. Oiga, es que non hai ni color. E para información de todos, porque me dá a impresión de que hai un desconocimiento grande, 6 veces máis por habitante de inversión no rural que no urbano. Estamos chegando a 54... E agora, a partir de agora, 100 millóns nestes próximos... Señor Lores, gracias. Estamos chegando a 54 e queda un minuto de oro. Por favor, sí. Goyo, tiña pedida a palabra. Si, podo falar co mesmo coñecemento de causa que o señor Lores, porque eu vivo desde hai tanto tempo como el nunha parroquia de Pontevedra. Hai un dato que no ano 2000 en Pontevedra un tercio da poboación vivía nas parroquias e agora é unha cuarta parte da poboación. Ese é un dato e ten que ver coa falta de plan xeral. Por lo tanto, hai un problema de fixar poboación que sería máis fácil resolver con abastecemento de auga ao rural, con saneamento do rural, pero tamén
con centros de día no rural, cun viveiro de empresas relacionadas co forestal e co agro, ou co mellor acceso a internet. E desde logo, no que é insuperable o señor Lores nos anuncios, porque ahora promete montes e moreas para o rural, e eu recordo que no ano 2007, poñendo un traxe de baño, co puro Lérez, prometía xa o saneamento integral das augas. No ano 2008, un plan de barrios que ia dispoñer de 226 millóns en 3 anos, e no ano 2010 un plan de infraestructuras, o ano das infraestructuras, e nada deso se cumpriu. Vamos ao último minuto de peche. Comenzamos por Goyo Revenga de Ciudadanos. Un minuto, pregolle que se ciñan a ese tempo, por favor. Muy bien. El 26 de mayo, con tu voto, vamos a ganar el futuro para Pontevedra. Si no te conformas, vota Ciudadanos. Si no te resignas, vota Ciudadanos. Porque tenemos el único proyecto por y para Pontevedra. Para sus vecinos y vecinas. Para el empleo, el emprendimiento y la empresa. Para que sea el mejor municipio para las familias. Para los jóvenes, pero también para los mayores. Para unos servicios sociales de calidad y que nadie quiere fuera por falta de presupuesto. Por un municipio donde la diversidad de cualquier tipo no sea un obstáculo. Para un rural con los mismos derechos y deberes que la ciudad, que esté comunicado, que sea accesible. A tempo, nuestro sistema de transporte, y lombos no. Por un medio ambiente sostenible, por un municipio abierto y acogedor, por una administración transparente y eficaz, por una cultura y un deporte para todos. Para los que queremos y los que vamos a hacer una Pontevedra con futuro. Vota Ciudadanos. Vamos, Pontevedra. Marea Pontevedra, Luis Rey. Quero un concello de persoas libres e iguais, e iso inclúe os que habitan nas parroquias e nos barrios. Un concello de prazas e rúas limpas en espazos ordenados. Unha cidade aberta ao mar e con transporte público eficiente e asequible. Quero un concello onde a xestión do común se faga desde o común, un concello onde se lles dé apoio ás familias en risco ou exclusión, un concello que recupere a ría e os ríos e onde os residuos de todos non sigan sendo o pesadelo de moitos. Quero un concello con prazas de escolas infantís para todos os nenos e con prazas de residencias para as persoas maiores. Un concello que loite por frear obras innecesarias, un concello que relance a economía e loite contra o desemprego. Son Luis Rey, de Marea Pontevedra, e estou con Teresa Casal, e queremos un concello para, por e cos pontevedreses. Partido Socialista, Tino Fernández. Bueno, o Partido Socialista se presenta a estas eleccións con un equipo preparado para gobernar, co o aval de saber xestionar, de haber xestionado xa en Pontevedra importantes áreas con importantes tamén logros, ¿no? O Partido Socialista ten equipo e ten proxecto. Ofrece seguridad, ofrece ese coñecemento da administración necesario para poder gobernar. Non prometemos nada que non podamos cumplir. Somos, hoxe aquí se demostrou, o único partido que fai propostas realistas e sensatas, alexadas pois da aventura e da ocurrencia. Somos un partido que está pensado para xestionar Pontevedra e para seguir avanzando na transformación de Pontevedra, que pensa nos barrios, que pensa nas parroquias, que pensa neses clubes deportivos que levan 3 anos sin cobrar as súas subvencións, que pensa nas persoas, que pensa nos dependentes, que pensa na diversidade, nas minorías, que pensa en todos, porque Pontevedra é da xente. Pídolle o voto para o Partido Socialista. Partido Popular, Rafa Domínguez. Bueno, muchas gracias. Yo creo que lo que está quedando claro en esta campaña electoral es que solo hay 2 opciones de voto en este momento. El que quiera votar al señor Lores tiene su opción, pero el que quiera que no sea el señor Lores su alcalde solo tiene una opción, y esa soy yo, que es el Partido Popular. Yo quiero decir que vivimos en la ciudad con más paro de toda Galicia, y eso no lo podemos consentir. Quiero decir que vivimos en una ciudad sin transporte público, la única de toda España que no tiene transporte público. No lo podemos consentir. Yo quiero que el modelo de ciudad se extienda a los barrios, que se extienda a las parroquias, que la gente no se olvida de las parroquias, que no haya pontevedreses de primera y de segunda como está viendo en este momento. Yo quiero una Pontevedra con futuro y con oportunidades para los jóvenes que no tengan que ir a trabajar fuera, o los jóvenes que no estén en el desempleo. Creo que hay un proyecto agotado después de 20 años, que son muchos. Creo que hay un gobierno cansado y creo que hay que dar una única alternativa, que es el Partido Popular, y por eso le pido a los pontevedreses su confianza y su voto para el día 26 para mí. Bloque Nacionalista Galego, Milagroso Fernández Lores. Moitas gracias, eu creo que non me vai facer falta un minuto. Bueno, aos pontevedreses e pontevedreses, digolle que busquen, que comparen, e se topan algo mellor, que o voten.
Vale. Esa é a primeira cuestión. A segunda é decir que hai unha alternativa, que é votar ao BNG para avanzar, e logo hai outras alternativas, porque hai xente que non está de acordo coa circunvalación, que non está de acordo co paseo marín, que quere levantar o compostaxe, que quere acabar coa seguridade vial, levantar os lombos, que quere volver atrás. Hai xente que quere volver atrás. Por lo tanto, opción, votar ao BNG para avanzar ou paralizar este avance de Pontevedra e volver atrás. E o último que lle digo é que pensen cando voten, que voten pensando no seu amor a Pontevedra, por diante, que voten para quen lle garantice melloras e avances para Pontevedra. Moitísimas gracias a todos e moitísimas gracias polo esforzo de estar aquí debatindo en riguroso directo en Radio Pontevedra. Moitísimas gracias. Muchas gracias. Buenas tardes.